Ola a todos e todas. Hoxe imos facer unha viaxe fascinante para entender como se organiza a vida na Terra. Imos ver como todo, dende o máis pequeno ata o planeta enteiro, forma parte dunha estructura increíble. Pois esa é a gran pregunta, verdade? Porque a primeira vista pode parecer un caos, pero non o é. Todo, dende un simple verme de terra ata a selva amazónica, ten o seu lugar nun sistema que está perfectamente interconectado. Imos descubrilo paso a paso. Para entender esta gran estructura, o mellor é empezar polo principio, pola peza máis básica de todas. Cal é ese piar fundamental sobre o que se construe todo o demais? Pois imos velo. Aquí a temos, a especie. Unha especie non é máis ca un grupo de seres vivos que se parecen entre sí e que, moi importante, poden reproducirse e ter descendencia. Pensemos, por exemplo, nunha gacela africana ou nun árbore como unha acacia. Cada unha é unha especie diferente. Vale, xa temos a especie. Ahora, que pasa cando varios individuos da mesma especie, como todas estas gacelas, viven xuntos nun mesmo lugar? Pois que pasamos ao seguinte nivel, a población. E seguimos subindo, porque nun lugar non só hai gacelas. Tamén hai cebras, leóns, acacias, ervas. Se juntamos todas as poboacións de seres vivos que conviven nese lugar, temos o que se coñece como biocenose ou comunidade. Basicamente, é toda a parte viva do sitio. A ver, fagamos unha pequena pausa para ver como imos. Comezamos con un único individuo que pertence a unha especie. Cando se xunta con outros como el, forma unha poboación. E se xuntamos todas as poboacións dun lugar, temos a comunidade ou biocenose. Ten toda a lógica, non si? Ollo, porque ata agora só falamos da parte viva, da biocenose. Pero claro, esta comunidade non está flotando no baleiro, vive nun lugar físico, nun contorno que a influye totalmente, e esa é a outra mitade da historia, que é igual de importante. Pois ben, ese contorno físico, ese escenario onde ocorre a vida, ten un nome, o biótopo. É a parte non viva, a parte inerte, pero sen a cal a vida non podería existir. E de que está formado o biótopo? Pois de todo o que nos rodea que non ten vida. A luz do sol, que é a fonte de enerxía, as rochas e o solo, que dan soporte e nutrientes, a auga, o aire, a temperatura. Son estes factores os que marcan as regras do xogo e din que seres poden vivir aí e cales non. Aquí vese perfectamente a idea. Por un lado, a biocenose, que é a parte viva, e pola outro, o biótopo, que é a parte non viva. Son as dúas caras da mesma moeda, e como imos ver, non se poden separar. Entón, que pasa cando xuntamos estas dúas metades? Cando unimos a comunidade de seres vivos co seu contorno físico? Pois que temos o concepto completo, temos un ecosistema. Exacto, esta é a definición clave. Un ecosistema é o biótopo máis a biocenose, pero sobre todo, e isto é máis importante, son as relacións que se crean entre todos eses elementos. Aí está a masia de todo. Xa entendemos o que é un ecosistema. Pero podemos ir aínda máis arriba? Que pasa se sumamos todos os ecosistemas do noso planeta? Os bosques, os desertos, os océanos, todo xunto. Onde nos leva iso? Pois lévanos ao nivel máis alto, a biosfera. A biosfera é, sinxelamente, a capa de vida que envolve toda a Terra. É a suma de todos os lugares onde hai seres vivos. É o noso fogar a escala planetaria. Se hai unha idea coa que quero que nos quedemos, é esta. Nada na natureza funciona de forma illada. Todo está conectado. Cada elemento, vivo ou non vivo, depende dos demais. É unha rede inmensa e delicada. Para rematar, lembremos isto. A verdadeira esencia dun ecosistema non son as cousas que o forman, senón as interaccións, as conexións que hai entre elas. Iso é o que realmente fai que todo o sistema este vivo e funcione. E rematamos cunha pregunta para reflexionar. Se todo está tan conectado, se todo depende de todo, que pasa cando un deses fíos se corta? Cando unha peza desa rede desaparece? Aí queda a reflexión sobre o fráxil e valioso que é este equilibrio. Ata a próxima!